Están puxando duro. Nos temos un gran problema en tintos, que non temos producción suficiente para poñela no mercado internacional. Por lo tanto, a maior parte do consumo ten que ser interno. Cal é o problema? Que internamente temos moita competencia. Porque aquí hai Rioxitis, hai Ribera del Duero, que ora todo mundo Ribera del Duero, ben. Por lo tanto, tamén é difícil. Pero claro, ti non podes levar un produto, imagínate, a un mercado catalán, e se está moi bon, que che digan, que pasa, que agora non me pode servir máis. Eso non pode ser. Por lo tanto, hai que ir dando, eu creo que os pasos están se dando pouquinho a pouco, e están se dando ben. Unha certa cantidad de producción. Claro, é dicir, están se dando ben. Creo que se está mellorando moitísimo, porque se fixou moita investigación. As universidades tuveron aí moito que dicir, sobre todo a Universidade de Santiago e a Universidade de Vigo. Houve equipos de investigación potentes, e sobre todo, e siga habendo, por exemplo, ahora hai un proxecto de investigación sobre se o carballo galego é unha boa madeira para embellecer o viño. Dicir, iso vale diñeiro, esos equipos de investigación, porque son moitos anos. Por tanto, ten que ir pouquinho a pouco. Eu creo que están salindo cada vez uns viños mellores. Por que? Porque as viñas cada vez cuídanse máis, cada vez, perdóenme, bótanse menos merda as viñas. Eso é tamén certo. Porque antes, é verdad, hai un debate que é o do viño natural ou con química, estas cousas. Son debates que poden transcender. Pero eu digo que antes había un exceso de sulfato. Eu creo que había un exceso de sulfato. De cobre, sí. No, de cobre e sin cobre. E despois, o que dicía que botaba que facía sulfato de pedra, bueno, xa, non sei, eu creo que había un exceso. Creo que non precisaban tanto, non? Que botar por botar, sulfato non lle fai mal a viña, fai mal a nos. A viña ningún, a que lle fai mal é a nos. Claro, eu creo que había un exceso. Sobre todo estánse cuidando moito máis as viñas no sentido tamén de que se cortan moitos racimos, cando unha viña vai moi, unha cepa vai moi cargada, cortanse racimos, porque cantos menos racimos hai, máis absorben e máis grado van a dar. Por lo tanto, claro, ti cada racimo que tires, tiras viñeiro. Porque estás gañando por outro lado, pues, supón que se sacas mellor, valo vender a maior prezo tamén, non? Pero isto vai pouco a pouco. Despois, eu vexo que hai experiencias moi boas de embellecemento xa, de viño tinto. Temos, bueno, xa hai moitas, non? Tampouco quero facer publicidade aquí de ninguén. Estamos en petit comité, pois para mí, a Abadía da Cova ten ahora mesmo un barrica, cría un barrica 12 meses, que eu, polo prezo ao que vende, non coñezo ningún viño no mercado que supere. Ten o ecolóxico, non? Ten o viño de ano normal, o ecolóxico, o cría un barrica e agora acaba de sacar o de autor. O autor xa hai para bolsillos máis pudientes. O do Carballo, que xa te dixo, os que ten na televisión de Galicia. No, sí, xa fai tempo que levan co proxecto, que empezaron a parar un bar, por aí, sí. Que sería o... para conservar o viño? Bueno, está, pensan que sí, pero ahora hai que facer as probas, hai que ver como se dá, como sale o viño, porque tampouco podemos dicir, o Carballo como é galego ten que ser moi bon, no? E que se despois non vale, non vale. Claro, se ten que ser americano ou francés, pois habrá que seguir sendo con esas variedades de carvalho. Que comentas leva o viño de química para conservación, o viño de reserva, o boano? Ai, eso non, eu aí xa non sei. Eu aí non... Eu xa sei, eu creo que química non leva como se entende. Claro, leva un conservante, lógicamente como todos os produtos alimentarios. Todos os produtos alimentarios levan conservantes, senón... O viño na fermentación, coño de todo, sulfitos. Bota, se poden ser sulfitos, sí, pero sulfitos tamén son para limpar, eh? Non solamente son para conservar, o vito sulfito. Que levaba o viño, non sabía. Eso sí que sí. Os mencíos do Bierzo son máis potentes? Non, os mencíos do Bierzo teñen un problema. Bueno, aquí, entre as distintas denominacións de orixe, o tipo de uva tamén é diferente. De Valdeorra é máis grande, mencía. En o Bierzo, que é onde máis mencía se dá, 30 millóns de toneladas de cada ano. Tenen unha uva moito máis grande ainda. Que non é tan afamada porque non dá as mesmas cualidades olorosas, gustativas, que teñen moita producción
cada vez tamén o están facendo mellor. É certo que xa hai algunhas adegas que cada vez o empezan a facer mellor. Pero por agora non vexo que acaben moito de despegar como é o caso galego. O caso galego, os tintos están empezando. Pasa que, claro, tamén hai que ter cuidado, eh? Non podemos pensar que de repente todo é panacea. Porque eu outro día comentaba, bueno, xa fai tempo, comentaba nun adegueiro, e dixo, tía, isto te vou contar a ver se che parece normal. Vou a Madrid ver a filla, que está aquí traballando. Vamos a un restaurante, que sei que teñen o meu viño na carta. E quero saber se é verdade ou non, porque me din cando veñen aquí que sí. Bueno, foi, veo a carta a 40 euros o seu viño. Dixo, claro, que isto non pode ser. Isto é tirar o meu produto. Quen aquí en Madrid vai ir a un restaurante comprar, mercar un vencía de Monterrey que non sabe nin donde é Monterrey por 40 euros? Temos, porque é meu amigo, é de Berigo do restaurante, tem aquí 6 botellas, nunca vai me comprará outras, pois vende a 40 euros. Eso non se pode vender a 40 euros. Xa sei que moitas das estrategias dos restaurantes o prezo tamén pode indicar calidade, pero son outras cousas, non? Pero tiña razón o señor. Non se pode poñer un viño que el vende ao restaurante, ao mellor a 5 euros ou a 6 euros, a 40 euros. Non pode ser. Porque claro, se ti tens un restaurante e me queres facer un favor en Madrid, o que querrás é facer un favor como veciño e promocionar o meu viño. A 40 euros non me promocionas. Non. Claro. Porque é que ata 40 euros hai miles de viños para poder beber. Sí. Algúna cousinha máis por aí? Unha pequena. O mellor incluso sería interesante para ir facer unha camiñada así algunha zona de... Donde xa vive? Hai moitas rutas, non? Por unha bodega. Sí. Donde xa vive? Donde xa vive? Oxe, tedes... Oxe, hai zonas todas preciosísimas para facer rutas, están perfectamente organizadas. Eu coñezo o Ribeiro, que están organizadas, na Ribeira Sacra, en Monterrey, bueno, en Rías Baixas hai xa un mogollón. En Monterrey non me lembro, coñezo unha a das Covas, a ruta das Covas de San Martín de Barra, San Martín, non, si, sí, San Martín de Barra, de Barra, ao lado do barco. Na rúa de Pepín, por aí. Bueno, lado, entre a rúa e o barco, ali é San Martín de Barra, as Covas, as Covas en Valdeorras, a verdade é que son un espectáculo. Que son entradas na terra. E la Rouco, arriba. La Rouco, sí. Nos vamos a 18. No, pero la Rouco eu nunca vin cova. Hai covas en la Rouco? Covas, no, non podes dir que hai nunha aldea que hai... Pero, por exemplo, en San Martín de Valdeorras... Eu non sei se é San Martín, de San Martín. Destes dos, Vila Martín, Vila Martín. Vila Martín de Barte. Aí había a ruta das Covas, e a verdade que as Covas merece a pena ir a velas, eh? O que pasa é que xa hai que organizarlo, eh? Hai que dicir chamar, eu creo que teñen a ruta xa... Hai unha asociación tamén que leva o tema da ruta, incluso fan unha festa ao ano de ir visitar todas as... Pasa que se dieron, hay que ir a un concurso. Aquí lo vamos. Aquí lo vamos.